Bueno, si no tedes preguntas, Isa, a verdade que esta última intervención de Mariajo dá para falar moito. Porque a verdade que é increíble que tendo un contexto así e que promovendo a obra un promotor como Adif, isto non se rematará de escavar, bastante... Sí, a verdade que é unha pena e que non se tivera ou buscado a oportunidade un pouco máis tarde de compensar e de intervir aquí, tendo a oportunidade de caracterizar un xacemento, ou sea, un contexto deste tipo, desta entidade, por primeira vez e con certa tranquilidade, xa unha vez, e quedando que terreno público en aquel momento. Non sei en que estado está agora, pero no momento en que acabou a obra, todo isto era terreo público. Falando, moitas veces estas obras aparecen, pois, eu que sei, hai un pequeno promotor detrás e é complicado obligar a un pequeno promotor a que asuma unha intervención deste tipo, pero a verdade é que, pois, sendo o terreo público e un promotor así, pero bueno, en relación con isto, mellor é que tamén este tipo de xacementos, ademais, non sei, o mellor Pilar ou non sei se Iñaki saberán, pero creo que a gran maioría destes xacementos escavan dentro deste tipo de obras, ¿no? De obras públicas, o sea, así como os castros, as mámoas, tal, pode haber algún proxecto de investigación detrás. Normalmente non ocurre con este tipo de xacementos, non sei se polas características, polas características nas que se atopa, pero normalmente non hai, non, un... Agora, sí. Claro, tedes que pensar que pola propia característica destos xacementos e por como aparecen, realmente, cando se excavan en grandes extensións, son nas obras públicas. Sí que hai algunha actuación relacionada con obras privadas de particulares, pero, bueno, si vas a facerte unha casa no contorno dun xacemento como Regueiriño ou Sete Pías, o volumen de terra que te ibas a mover para facer a casa, pois en planta que serán 100 metros cuadrados, 120, incluso en da que teñas que avaliar toda a parcela, ao final o volumen de terra excavada é moi pouca, e se anda por riba faz sondaxes e non aparece nada, que é o máis probable, pois se autorizan as obras sin máis, porque non apareceu nada, se non aparecen materiais, non aparece nada. Entón, ainda que hai pequenas intervencións probablemente vinculadas a algún xacemento desta época de particulares, son moi pequenas e os achados son moi escasos, realmente. Bueno, en estes xacementos que vimos pola tarde, a verdade é que hai cuestións, eu creo que a nivel de metodoloxía tamén, que son moi interesantes, que foron saindo, que en algún sitio non puideche chegar a aplicar. Estou pensando nos silos, ¿no? En este sistema que seguiche dese Monte Buxel, de excavar parte para poder registrar tamén a secuencia estratigráfica completa, coller as columnas de mostras, que, bueno, a verdade que vos deu o resultado, sí. E eu creo que quizás é un dos... Sí. A ver, no caso de Monte Buxel, por o que eu recordo, que foi fai 25 anos, eu era moi joven. No, pero en realidad se fixo así por unha cuestión de técnica máis que de metodoloxía, porque non había forma de escavar de outra maneira. Pero sí que deu como resultado esa sección das estruturas que de outra maneira non se tiñan. Eu viña de escavar bastantes xacementos, non como Monte Buxel, pero sí pequenas intervencións, e sempre íbamos o vaciado, e iso moitas veces eu creo que non é un error, porque podes facer unha segunda intervención, como sería o caso de Monte Buxel, non queda unha mitad das fosas, pero sí que aporta moitísima máis información para sacar as columnas e demais.
Ese é un método que utilizan moito, por exemplo, en Inglaterra, o que traballei ali, o sea, eles nunca escavan a estrutura inteira. A mí foi algo que me sorprende moitísimo. Da igual de que tipo sea. Un burato de poste, unha gavia dese tipo lineal, porque eles realmente sempre van a sección. Para algunhas cousas eu creo que está moi ben, porque en realidad o que queres é documentar, o sea, do que se trata de documentar, sobre todo porque iso, tamén noutros países estamos falando de obras que se desenvolven en grandes obras públicas dese estilo. Bueno, a diferencia é que eles teñen máis cartos, teñen máis cartos para investigación tamén, pero eles sempre se preocupan de ter esa sección, o sea, logo seguirán excavando, no, pero esa sección é bastante importante. Eu aquí, bueno, fixémola a Monte Busel, pero foi máis por un tema técnico, pero eu creo que resultou bastante útil. Ahora, tanto documentar como logo poder sacar columnas de mostras, etc. Pero iso, eu creo que non todas as estruturas permiten ese tipo de intervención. Bueno, é algo que aquí non se fai habitualmente, non sei últimamente, levo moitos anos así intervir aquí, non sei nas últimas intervencións e... Claro, non aparecen tanto, pero a verdad que sí que é moi interesante porque esas, bueno, que ti tamén falaches deso, o sea, esas estruturas teñen unhas vidas moi complexas. E entonces todos esos recheos, ao final non teñen nada que ver e comprender como se enchen, a verdad que os perfiles facilitan. Igual outro tipo de fosas ou tal, son máis facilmente comprensibles con eso. E despois hai outra cousa que lle comentaba a Roberto, de unhas fosas que el presentou de Zarra de Xoacín, que son máis pequenas, non teñen esta profundidade, non son fosas de almacenaxe, e teñen esos depósitos de pedra, de pedras grandes e tal, colmatando uns depósitos, sí, por debaixo. E, bueno, mañá Rita Gaspar vai a presentar un sitio no noreste de Portugal no que ten esos depósitos de pedras grandes e debaixo os esqueletos, porque son enterramentos. Entonces eu, despois de ver ese, cando ves estas estruturas, sí, como as de Roberto, de repente se te vai a que quizás esas tiñan unha función funeraria, porque creo que colocaban as pedras para que non foran as alimañas a remover os cadáveres, porque senón solo coa terra poderían chegar aí. Co cual esas tamén sería, sí, claro, intentar ser chegar. Unha posibilidad de que estes depósitos que decíamos que parecían que tiñan como un evento de combustión, pois pues, a mellor fose unha incineración. E cabe a posibilidade, o interesante agora sería facer unhas analíticas, pero non sei que pasar con esos depósitos, o que pasa que pasaron en moitos anos. Xa non sei se existen ou non. É importante en estos momentos, bueno, isto surde nese momento de obras públicas onde se fixeron varias actuacións moi brutales sobre a paisaxe galega, pero en estos momentos vamos a entrar en unha fase dese tipo. Hai previsión de construcción de cando menos, en un plazo moi pequeno de tempo, 100 parques eólicos como primeira fase. Moitos deles teñen actuacións asociadas porque, bueno, están en algún tipo de zonas onde hai previsión de que podan aparecer sacementos deste tipo, pues porque ou hai constatación de materiales na zona, ou porque hai fosas cerca, ou porque están nas proximidades de sacementos similares. Creo que non se pode permitir que fagamos este tipo de intervenciones sin ter detrás un equipo que faga un tratamento completo das mostras, porque realmente en Galicia implica que nos estemos cargando o sacemento, por máis que fagamos un traballo inmaculado e impecable. Sí, pero, disculpa, pero claro, o arqueólogo chega a donde chega. Quen é o encargado? Teño bastante voz de momento. E quen é o encargado de... É a administración a que ten que facer un macro proxecto para que englobe ese outro macro proxecto, porque que máis importante, que decíamos antes, enchufar o móvil ou tamén o que vamos deixando detrás. Sí. Entón, a quen compete? A universidade? A administración? As propias empresas que van a sacar o rendemento? Lloremos sin Dios. Eu evidentemente non me vou a meter, o sea, non creo que sea cousa da empresa de arqueoloxía. Para empezar, unha empresa de arqueoloxía non pode imponer a un cliente que faga determinadas cousas que ninguén lle manda facer. Creo que é algo que compete directamente a administración e que debería de estar marcando unhas pautas
sobre este tipo de xacementos con un plan detallado de como debe de realizarse unha intervención e pasarse. Actualmente, cando nos excavamos este xacemento, aínda non se facía, non se collía diñeiro para analíticas, non se collía diñeiro ni tan siquiera para datacións. Actualmente é moi raro que en un proxecto de intervención non se solicite que exista un apartado que recolla mostras, por cativas que estas sexan. Creo que é cuestión da administración marcar esa pauta. Tamén creo que a administración non vai facelo se non hai unha solicitude por parte, pois eso, desde a universidade, desde as propias empresas como asociación ou desde os sectores que nestes momentos están facendo traballo en contra da implantación eólica. Se se fai, terá que facerse correctamente. É que evidentemente o que non podemos é plantexarnos no século XXI falar, como decía Pilar Prieta mañán, do fósil director. Quero decir, isto sería anacronismo total. Quero decir, non podemos estar excavando agora como fai 20 anos. Sabes? Se non pretendemos ter o mesmo teléfono que fai 20 anos, volvemos aos teléfonos, ou o que sea. Non podemos estar e eso, o que vai ao campo e ten que sacar eso adiante, pois pues, ti como director, ti como investigador, e ao final a presión cando chegamos aquí e non temos analíticas para que corroboren as nosas cronoloxías, que seguimos co cachiño de cerámica. Claro, estamos como un pouco en plan de vale, bien, si, sí, lo excavamos e, sabes, eu creo que o mellor tamén nos como arqueólogos cando facemos un orzamento para chegar, porque todos queremos traballar, o mellor non se trata de traballar low cost, pero si... Claro, que todo, que o mellor como nos abordamos por outras cosas, tenemos que tamén pedir unhas garantías para cando nos encontremos ante isto, que sí, que non as temos. Si ti presupuestas unha intervención que incluya todo o que implique, o que ti sabes que ten que implicar unha intervención deste tipo, porque creo que malo será que todos os arqueólogos non teñamos claro que hai que facerse unha intervención deste tipo. Si ti incluyes eso no teu presuposto, sabes que non xo van a dar. E ese é o problema do mercado. Ten que haber alguén que controle o mercado en este caso, e non son as empresas de arqueoloxía. Evidentemente non pode ser parte de... que, o que eu creo que falta aquí, creo que ahora xa acumulamos a experiencia suficiente como para saber más ou menos que tipoloxías de estructuras podemos atopar en estes sitios, que tipos de materiais e que tipos de mostras. Eu creo que estamos no punto no que necesitamos un protocolo para o que decía Ana, non ter que chegar ao campo e ter que tomar ti todas as decisións ali sobre a marcha, sino que ti teñas un protocolo, que a propia administración sexa a primeira que tenga o protocolo e diga, bueno, pues se aparece isto, a excavación vai a ter que ser deste tipo, se van a ter que recoller este tipo de analítica, se vai a ter que facer este tipo de estudio de materiais. E entonces aí está claro como se pode, o sea, desde plantexar o tipo de rexistro, pois no caso dos famosos tocóns, como abordamos agora que creemos que esos son tocóns, como abordamos o rexistro dese tipo de estruturas, porque realmente tampouco podemos renunciar á información que dan, porque dan información que vemos que é complementaria do rexistro arqueolóxico, pero igual tampouco requiren do detalle que ten que ter a excavación dun fondo de cabana como de Agro de Bazar, por exemplo, ¿no? Entonces, ter uns protocolos de excavación ou as fosas de almacenaxe, ¿no? Tamén establecer pues, un sistema de excavación e de rexisto. Entonces, si temos eso establecido, tamén podemos establecer uns tempos de excavación, un tipo de personal que vamos a necesitar para excavalo así, e todos os estudios analíticas que van despois de eso. Temos un protocolo marcado, por exemplo, para prospecciones. Actualmente, desde a administración, se exixe que dúas personas sean as que vayan a campo, hai unhas ratios mínimas do tempo de prospección. O sea, calquera proxecto que chega que non ten esas ratios é rexeitado. Evidentemente, o mesmo podes, tamén existe un certo protocolo coas intervenciones de excavación, pues eso, o uso de determinados sistemas de rexistro. Igual que se está facendo nesa de tipo de metodoloxías, debería de facerse para a metodoloxía deste tipo de xacementos, pero non existe esa intención. O sea, vos lo digo. O sea, ás veces resulta difícil. Por exemplo, se está intentando establecer un protocolo porque o campo en Galicia sabedes que está imposible de prospectar. Esa realidade tarda en chegar á administración, porque non sales todos os días a campo.
eu chego de estarme peleando con un toso, empezo a traballar na administración, digo, non, ti non, é imposible, o sea, ti non ves a zona, se aquí non pon que hai que facer unha rosa previa antes de facer o control, temos que ser noso que o fagamos. A partir de agora vai prácticamente todas as obras de gran desenvolvemento, tipo, pois eso que afectan a moito terreo, como por exemplo os eólicos. Temos que facer o mesmo en outras cousas, pero é difícil. Igual desde aquí pode salir algo en claro, esa línea. Eu creo que nese sentido, para o caso deste tipo de saneamentos, eu creo que ainda nos falta sistematización dos datos. Eu creo que o problema é que temos moitísima información, que aquí vimos e expoñemos iso 4 ou 5, mañan outros tantos, pero realmente hai moitísima información nos últimos 20, 30 anos que non está sistematizada. Por iso, porque falábamos antes, o sea, en realidad son saneamentos invisibles durante todo o tempo. O sea, non teñe que ver cos castros, non teñe que ver coas mámoas, entón están aí metidos en memorias, o sea, de vez en cando chega algunha investigadora, algún investigador que o saca, fai a tesis como a que nombraba despola mañá, ¿no? A de Félix Insua e outra máis, pero non hai, entón creo que falta ainda primeiro, o sea, que está moi ben o tema dos protocolos, pero para chegar aí, ainda, eu creo que neste caso, fai falta un peldaño anterior, que eu non sei quen debería de facelo, se iso debería de estar desde universidades, de organismos de investigación ou desde administración, que iso tamén creo que sería necesario antes de non seguir adiante, porque as obras se van a seguir facendo, pero sí creo que faltaría un pouco de sistematización sí, eu de esos datos. Eu que eso, pasaron nin tanto, pero foron 15 anos volver a retomar os traballos que tiñamos unha memoria, pero eu era o que decía, fai 15 anos traballamos como traballamos, cos medios que tiñamos e cos coñecementos que tiñamos naquel momento. E supoño que moitos dos datos que hoxe expuxen aquí, o mellor habería que revisar e darle unha voltiña. Pero ao mesmo tempo, a hora de buscar, sí que hai, pero non encontres un fío donde tirar que digas ti, no, te vas a un clásico del cachipu chimpum, te salen dos cosas de fai 2 anos, a de Cristian creo que do 22, e a outra do 16, as teses doutorais. Entón, e tes esas dúas cousas e ao mesmo tempo eles volven ao dos 70, quero dicir, estamos nunha bucle, pero non nunha bucle porque queiramos, estamos nunha bucle porque isto se queda aquí, hoxe fixemos isto e salirán unhas actas e si, sí, pois habrá unha, pero realmente no que o arqueólogo de campo do día a día non sei se a administración, non sei se a universidade, pero tampouco temos por onde tirar cando ti te planteas ante eso, porque ti se vas a facer un parque eólico, vas a estar no medio do monte, vas a ter xacementos visibles, pero xa, agora, a día de hoxe, sabemos que isto está aí. Fai 20 anos, Ángela Cuña, non, a mí non sabía nin por onde lle viña a Cala Mancha, quero decir, sabes? E se metía dentro da Mancha, a ver se a Mancha lle traía algo a él, pero non. Entón, que é verdade, fai 20 anos nos estuamos en sete pies con Ángela Cuña, quero decir, pero agora temos moito máis rexistro, temos outros métodos, e parece que é eso, temos un teléfono de alta tecnoloxía, un ordenador, pero non sabemos usalo, porque os resultados que vamos a sacar vai ser o mellor os de fai 20 anos, por unha falta eso de simbiosis, combinación de persoas que nos dediquemos todos a isto. Non somos os de campo, que vamos aí a peito descuberto, isto é como cando hai unha guerra, vos que mandas ao frente, bomba. E, sabes, de valientes os cementerios están llenos, así que dispón que ponga cara aquí. Gracias. Eu quería decir unha cousa. Eu estou de acordo co que estades dicindo, pero eu penso que é un pouco idílico pensar que en que pode axudar a universidade, en que pode axudar as distintas institucións, cando eu polo menos síntome aillada completamente, entérome de cousas de boca a orella, pero institucionalmente a mí ninguén na universidade me informa de un montón de cousas que teóricamente todo mundo supón que eu coñezo. Entón, bueno, outro día que fun a Xunta se me contaron algunhas cousas que da universidade eu estaba totalmente ignorante de esa situación, non? Cando se supón, eu son da área de arqueoloxía, debería coñecelas. Entón, eu penso que non sei moi ben como pode ser a dinámica de comunicación, pero ten que ir na nosa profesión máis alá das institucións. Eu penso que as institucións forman parte dunha dinámica dunha formación social estatal e nos somos meros peóns. Como non nos movamos pola nosa conta, o Estado non va
non vai axudar de ninguna maneira. Entón, penso que temos que por nos un pouco ese gran de area para comunicarnos, estar de acordo en as posibles liñas a seguir e despois exigir a Papa Estado que nos axude, ¿no? Pero si esperamos que dende arriba nos axuden, vamos perdidos, porque non é a dinámica, non é unha estrategia de poder básica, non? Sí, facer eso. Por eso decíamos que, por exemplo, vamos a centrar na administración galega, a Xunta non vai facer nada se non hai unha petición cara a ela. Claro, o sea, solamente a través de esa solicitude pode actuar, non vai actuar de motu propio, está estupenda como está, non... Xa, eu por lo que podo falar de min, eu intentei facer contactos con, digamos, para traballar en común con distintas persoas que traballan na arqueoloxía preventiva, por exemplo, e teño que decir que en algúns casos foi estupendo, pero en outros casos obtuve en desprezo directamente. Entón, claro, a cousa está complicada, non? E non hai cartos, digamos que dende unha institución pública como a universidade a única maneira de agadar cartos para investigar é solicitar e aplicar a plans nacionais, por exemplo, ou Europa, as investigacións, os proxectos europeos son dificilísimos de acadar. Os plans nacionais non son fáciles porque non podes ter máis dun plan, non podes conseguir aplicar a máis dun proxecto, non podes participar para poder conseguir un proxecto, non podes estar colaborando en ningún outro proxecto. É burocráticamente super complicado conseguir orzamento. A Xunta deixou de financiar a investigación. Agora ten cartos para financiar cousas que fan os grupos de investigación, pero eu como investigadora persoalmente non podo aspirar a pedir ningún proxecto de investigación a partir de cartos da Xunta, porque non hai posibilidade de facer eso, non? Antes sí, agora non. Agora son os grupos de investigación os que piden proxectos, non? Os que poden acceder a aplicar a ese tipo de cartos. Son cartos que non van para facer unha investigación real, son cartos orientados políticamente, que non pensa en o desenrolo da investigación da arqueoloxía ou de outra disciplina, están orientados a outras cousas que quere Papa Estado, neste caso, o Papa Xunta ou Papa que se xa, non? Entón penso que temos que partir da base hacia arriba, non esperar de arriba a que alguén nos poda apoiar, porque nos esforcemos moito, senón que temos que esforzarnos a outro nivel, ou mellor deixar de lado os prexuicios que podemos ter respecto a instituciones ou persoas, ¿no? Que moitas veces son rumores, ¿no? Non sei. Simplemente unha opinión miña que penso que debería expor, nada máis. Digo que eu aproveito para facer publicidade, o sea, este xacemento está ali solo esperando que alguén os cabe. O sea, si, non sei a quen haberá que pedir diñeiro para poder facer unha intervención como ten que facerse, pero a verdade é que, aínda que solo sea para xogar con magnetómetro, con museo radar, para ver que datos dá, tendo en conta que temos a distribución dunha parte importante desas estructuras, para ver se os resultados funcionan, eu creo que, non sei, o sea, está aí, solito no mundo, todos os datos a disposición de quen os quera, é certo. O problema é a financiación. E a Xunta ten líneas de financiación, o que pasa que, como ben dís, non é, vas a comparar calquera cousa ao Xacobeo, o sea, a andar aí rascando 4 buratos no monte, non?
Sí, bueno, non hai color. Eu se falabas antes dun tren, por ese xacemento, naquela foi o tren, agora temos a eólica. Eu creo que tamén estamos nun bom momento de posición para os arqueólogos de campo, de decir, mira, nos vamos a facer os traballos e isto vai ir para diante, que xa podemos ser todas as plataformas veciñais en contra da eólica, que eso sí que moi bonito, sí, todo moi bien, pero eso vais a ir para diante, porque estamos falando de intereses económicos de grandes empresas. Entón, ao mellor neste momento, eses intereses económicos poden revertir en investigación tamén, máis que solo revirta no impacto ambiental que vai a ter, ou visual, ou para as comunidades da xente que vive nesas aldeas, que non hai ni Dios, tamén non vos lo digo, quero decir que aquí parece que todos vivimos nunha aldea e todos viven nun piso, pero bueno, pois fagamos forza dende arqueoloxía, dende investigación, dende administración, para que esas grandes empresas eólicas que sí que teñen os cartos para montar eso, tamén hai que arañar dai para que sí, ides a facer ese traballo, pero ese traballo se vai a facer con garantías. No, que pase el tren. Eu agora, despois de facer o rollo a parte de venta de estacemento, paso directamente, en vez de que os público faga preguntas, paso a facer preguntas ao público. Me gustaría que unha persona que sabe de como se moven as eólicas nos diga cando se invierte en sacementos fora de Galicia. Hola, boas. Son a que estaba interpelando aquí Mariajo, que estou traballando en Enel Green Power, que é unha empresa que desenvolve proxectos de todo tipo renovables en todo o mundo, especialmente eu traballo en Iberia, ou sea, España e Portugal. E teño aí a comparación que creo que era que preguntaba Mariajo, do que se fai en outros territorios. E habitualmente hai todo tipo de administracións, cada unha se solicita ou autoriza a construción cunhas medidas que poden ser compensatorias ou simplemente paliativas ou de control e tal. Un caso que é moi interesante e que é moi singular no territorio español é Extremadura, que ten unha legislación moi parecida á galega en canto a ámbitos de protección e todo isto. E, por exemplo, ali hai moitas plantas solares das que na nosa compañía pois ten unhas cantas por ese territorio, e en un grupo de 5 delas andos aparecernos uns 10 xacementos arqueolóxicos. A administración obligou a non tocalos, ou sea, a preservalos, pero se estábamos actuando ou construindo no ámbito de 200 metros máis alados 20, 25 metros do último resto arqueolóxico, obliga como medida compensatoria unha excavación total, que a min tamén me parece a nivel metodolóxico moi forte, non? Un xacemento que vai quedar dentro dunha planta vallada sin tocar, obriga a unha excavación completa. Eso a nos supónnos, a nos aí como empresa, unha inversión, porque eu parto do meu traballo e tamén, pois, poñelo, pois mira, pois aí se fai unha inversión industrial e o que facemos en canto xacementos arqueolóxicos, en canto patrimonio, pois ten que ser unha inversión. E supón máis ou menos uns 2 millóns de euros que implica facer estas actuacións sobre xacementos nos que non se vai a, que non están identificados polos explanamentos que se fixo en relación a estas plantas solares, pero obligan ao final a ese tipo de intervencións. E é unha medida que pon a Xunta de Extremadura como parte das medidas compensatorias por ocupar terrenos cercanos a xacementos arqueolóxicos. E se non, pois non se pode construir. Eu sinto atraco, pero sí, pois eu entendo que ese era o exemplo. É moi pouco, ou sea, normal é que pidan medidas compensatorias ademais do control e sobre todo sempre pois nos, eu como o meu perfil dentro desta empresa é primeiro avisar e evitar en todo posible que se toquen os xacementos arqueolóxicos, porque senón entramos en dinámicas como as que estamos vendo aquí, que en obra ninguén quere atoparse con un xacemento arqueolóxico, empezando polos que están ali construindo. É mellor evitarlo dentro do posible, pero sempre saen, e sobre todo saen este tipo de elementos que senón xa son pouco queridos polos arqueólogos en xeral, pero senón tampouco saerían e serían totalmente invisibles. Eu creo que algo moi interesante que pode ter a arqueoloxía de metida pois dentro de obras públicas ou grandes obras como as que me toca xestionar a mí.
A mí pareceme un moi bo exemplo, porque non existe nada similar en Galicia, ni tan siquiera cando hubo a macroinversión polo gas e oleoducto, que sí que foi macro. Nunca se fixo algo tan exagerado, creo. No, estamos falando, antes Pili facía referencia aos plans nacionais, que de donde que sempre se fai referencia á universidade como que pode captar financiación, pero en un plan nacional igual te dan 40 ou 30 mil euros. Él acaba de falar de 2 millóns de euros, o sea, claro que es... Claro. O sea, que o coste é sobre todo para os equipos arqueolóxicos en tempo e recursos que fan falta para movilizar e facer a excavación que fai falta e ao mellor ainda vai a ser algo máis. Pero é o un compromiso que se ten adquirido por unha resolución que pide eso e que nese sentido son fortes e supoño que terán todas as presións do mundo para que as medidas sean menos, pero cando te autorizan unha actuación xa antes de que empece a obra xa che din, e se se fai unha intervención ten que ser pues, con metodoloxía registrando estratigráficamente tipo Harris, con tres datacións mínimo e medidas compensatorias que son publicación, charlas e cousas así. Eso xa ben predefinido, pues está mellorando tamén, non o fixeron, hai cousas que fan moi mal e pues, se queres podemos contarlo en outro momento, pero nese sentido poñen claro, se queres executar o proxecto aquí vas a ter que cumplir isto, se sale algo, se non sale, pues non, pero neste é moi fácil porque Extremadura é unha zona moi moi rica arqueolóxicamente, moi moi rica, e bueno, mellor ali Monfargadas, Pratas e Solares. Bueno, sentindo moito, sinto ter que cortar aquí porque agora hai unha presentación dun libro arriba, entonces non podemos alargarnos máis. Moitas gracias, Patricia, pola intervención. De todas maneiras, mañá temos oportunidade outra vez de seguir debatindo pola mañá e pola tarde, e supoño que volverán a salir, bueno, temas que saliron hoxe e algúns novos, entonces temos oportunidade mañá de continuar falando sobre estas estruturas. Moitas gracias a todos e nos vemos mañá.